actuar e que non se interrumpiren as clases, por tanto, acción e innovación no eido da xestión cultural e detectar as posibles formas, o seguinte que vai funcionar, e o resto das reformas están rematadas en maio. Por tanto, incendio producido. Importante acordo, seguimos avanzando no I+G máis I galego, donde facemos especial fincapé nos eidos onde Galicia estáse especializando dun xeito moi significativo en comparación co resto das comunidades autónomas. Un dos lugares máis destacados dentro do I+G máis I galego é o que se adica aos esforzos ás chamadas tecnoloxías cuánticas. Galicia estáse posicionando como un referente a nivel europeo, xa non español. Quero recordar fitos importantes. Fomos a primeira comunidade en España en contar cun computador cuántico. O ano pasado pusemos en marcha a liña de comunicación cuántica máis longa de todo o país, entre Santiago e Vigo, e hai poucas semanas, recordarán, tamén nun Consello da Xunta de Galicia, contámoslo aquí, acordamos a creación de 2 laboratorios cuánticos compartidos coas universidades de Vigo e de Santiago. Pois damos un paso máis e hoxe acordamos aprobar a participación de Galicia e, ademais, liderando o chamado, hai unha figura ahora en I+D máis I a nivel europeo, chamanse vales de innovación, son vales especializados en algún tipo de tecnoloxía. Nos o que imos liderar é un vale especializado en tecnoloxía cuántica, no que van participar, ademais, 9 países europeos. O orzamento total é de 14,3 millóns de euros, dos cales a Unión Europea aporta a metade. É o sexto val de innovación que se crea en toda a Unión Europea e este, como digo, vaino liderar Galicia. Por decisión, ademais, da Unión Europea, ten que designar un líder e decidiu designar, participan universidades, centros de investigación. Nós somos o único socio, entidade territorial, e imos liderar o proxecto. Son 19 socios. Somos a única rexión en España que vai estar dentro deste val, hai algunha rexión máis a nivel europeo. O proxecto durará algo máis de 4 anos, xa digo, de 19 socios, vaino liderar Galicia. Decía que a Unión Europea, do orzamento total 14,3 millóns de euros, aporta o 50%, o resto son aportados entre os diferentes socios. Galicia vai investir 3 millóns de euros entre GAIN e o propio CESGA, o Centro de Supercomputación Cuántica de Galicia, e os obxectivos son apoiar proxectos de PEMES que queran desenvolver tecnoloxía cuántica na pequena e mediana empresa no tecido galego. Despois, intentar aplicar estas tecnoloxías cuánticas en contornas reais e, finalmente, acadar a transferencia de coñecemento, é dicir, a plasmación práctica, utilidade económica destas investigacións tecnolóxicas que parten da teoría. Por lo tanto, isto é importante, estes vales especializados que lidere Galicia en máis nunha materia con tanto futuro como a tecnoloxía cuántica fala da boa saúde do I+G máis I galego, por lo tanto, seguiremos, por suposto, a apoiar.